No marco da rolda de xuntanzas que está a realizar con asociacións de comerciantes de toda Galicia, o director xeral de Comercio desprazouse esta mañá a Boiro para manter un encontro co presidente e o xerente da AVE. Alí puido escoitar de primeira man os retos que afronta o comercio local, de cara a ter en conta as súas necesidades no deseño dos novos programas e convocatorias de axudas para 2024. Venimos de aprobar agora mismo de conceder axudas por un importe de 2.100.000 euros no ano 2023, en esa línea de ayudas que temos dende a Xunta de Galicia no apoio do asociacionismo galego, e, por lo tanto, bueno, pues, o motivo principal da visita é coñecer un pouco a realidades, as problemáticas que ten o comercio de proximidade agora, de cara para ponernos a traballar de cara ao ano 2024, e, por lo tanto, pues, sencillamente agradecernos, sobre todo aos comerciantes, tamén ás asociacións de comerciantes de Galicia, a labor que están facendo, e obviamente pues, nos desde a Xunta de Galicia pues, principalmente estamos ahora neste período de escuchas, escoitando ao sector e vendo como podemos mellorar esas axudas que ponemos en marcha dende a Xunta de Galicia. Dende a AVE destacaron a gran puxanza do sector comercial en Boiro, que evidencian os bons datos da campaña de fidelización que puxo en marcha a patronal a principios de ano. Aquí en Boiro creemos que o comercio local está en auxe, os datos dino, acabamos de facer un balance dos 6 meses do noso carné de fidelización e temos 18.000 tickets registrados, un hito histórico e estamos super contentos. O presidente da AVE quixo tamén agradecer o apoio da Dirección Xeral de Comercio a través das axudas ás asociacións e outras campañas como os bonos Activa Comercio.